O presidente da Deputación comprobou en Barreiros o resultado dos traballos de rehabilitación do firme da estrada provincial que une o Barrio Novo na Nacional 634 ca praia de Coto. José Tomé, que estivo acompañado pola rexedora Ana Hermida e a tenente de alcaldesa Carmen Veiga, supervisou esta actuación ca que se mellorou a totalidade da vía de algo máis de 2 kilómetros cun investimento de 210.000 euros. As tarefas consistiron na limpeza de cunetas, repavimentación do firme con aglomerado en quente, sinalización horizontal mediante marcas reflexivas blancas e reposición da sinalización vertical. O mandatario provincial afirmou que se trata dunha actuación moi relevante para o concello mariñán, xa que esta estrada conta cun elevado volume de tráfico, especialmente na época estival. A súa mellora garantirá, dixo, a circulación nas máximas condicións de seguridade e comodidade. Este proxecto forma parte do plan de mellora de estradas que ten en marcha a Deputación para acometer obras en 400 km de vías provinciais, cun investimento que supera os 15 millóns de euros. Neste sentido, Tomé Roca avanzou que xa están en proceso de contratación preto do 90% dos 80 proxectos iniciais.